Mirade que vestidazo, pa noite bella, porque estamos aquí en Boiro, en Desire Shop, con Isabel, e temos as mellores tendencias. As mellores, sobre todo ahora para estas fechas. Por exemplo, este vestido que levo eu, que é un vestido, bueno, vedes que é branco, que normalmente noite bella, non sei por que tiramos todos os... Tira por o burdeos, por o rojo, por o negro, pero temos en esta ocasión tonos en color crudo, en satinados, que son super elegantes. Non sempre temos que ir aos colores oscuros. Despois aproveitase na primavera para un bautizo, para unha comunión. Clientas que o levaron para bautizos, para comunións, para unha boda, o sea que son vestidos que despois se poden aproveitar ao largo do ano. Ademais, ao ser satinado, color crudito, polo, ao largo de todo as temporadas que ti queiras, o sea, primavera, verán, é un vestido moi ponible. Bueno, e vemos que ti tamén estás aquí con algo que é moito de tendencia, que é mezclar, porque agora somos moito de mezclar. Agora lévase moito mezclar, porque a xente agora quere poñer cousas que realmente despois o vayamos a usar ao largo, pois unha cena, un pantalón despois con un jersey, pois un pantalón despois con unha sudadera, unha camiseta. Entonces buscamos tendencia, elegante, pero ao mesmo tempo despois que podamos usar as prendas, non que a colguemos no armario e depois que teñamos ali de adorno, vamos. Entonces eu mezclei a tendencia terciopelo, que en estas fechas, pois o terciopelo, lentejuela, pantalón negro, quero dicir, as tendencias top de estas fechas. Entonces mezclei unha blazer terciopelo color da temporada. Este é a cor da temporada. Sí, o cor da temporada é o burdeos. Que non teña burdeos este ano no armario, non vai á moda. Entonces, pois fixen un total look en negro, con un body, manguiña larga, e puxenlle o cor da temporada, é unha peza super elegante que despois aproveitas con jeans, porque eu esta blazer despois un día de que veño traballar, pois poñería para salir depois cas miñas amigas, a de cenita e o meu vinito, super elegante, pero co meu jeans, cómoda, cas miñas deportivas, e son prendas que uso moito ao largo de... Todo o ano despois. Exactamente. E, por exemplo, eu, este vestido, claro, ahora para estar dentro, bárbaro, pero teñe que poñer unha chaqueta. Aquí sobre todo está en Galicia. Pois entonces, este ano tamén, e sobre todo nestas fechas, é o pelo. Ajá. O pelo, Esta de aquí. este abriguiño de pelo. Seguimos. Aguántame aquí que vou poñer. Seguimos o color tendencia. Dime por aquí que me estás desfalando, a ver. As clátolas brota la lentejuela. Queres preguntar aparte? As troca la vestido. Que me dice a lentejuela? As cata la clótola, bla. Está aí. Temos vestido tamén, que despois vamos probar tamén máis cousiñas. As clata, bla, bla. Da, bla, bla. Fine con isto. Bla, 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 da. Mirade que ben. Non pode faltar en fin de ano nin nas cenas de empresa, o sea, é o tejido clásico por excelencia, Por excelencia. nestas fechas. Espera, Paula, que eu creo que hai que facer outra... Lentejuela, tela satinada, eso é o que en fin de ano é o que predomina. Dime, Adrián. Es que quiero que me explicación a la pregunta de Paula. ¿Voy a repetir? Bueno, ¿A cuál no sé, no me ven que me queres preguntar. ¿A cuál la buena? É que oigomos moi longe, non sei que pasa aquí, que temos un problema de sonido que non entendo nada o que me queres preguntar. Si hay un medio, hay pastanatas. Non sei que me queren decir, de verdad que non vos escoito, non sei que problema hai, escoito vos moi de longe Hilda. o programa. Esplata plus bla. Esplata plus bla. Di, ahora sí que vos escoito. Plata plus bla. Nada y la mujer, nada. Que non escoito ben o que me queren decir. Queríamos vos ensinar estas bufandas que son Radiante, Hilda, escoita, de verdade, agora escoita. Por exemplo, eu agora non quero poñer Ela abrigo segue. encima da blazer. Quero que se me vexa un pouquiño a miña blazer, super divina, super maravillosa, color tendencia. Entonces, Hilda, Ay, ¿Por que qué estou tiramos? chorando, pois Hilda, temos escoítasnos estas ahora, bufandiñas compañeira. que teñen un toque de brillito super sutil. Ahora sí que vos escoito. a ver, Hilda, Ahora desculpa sí. que Vos escoito, antes te pensades interrumpamos que eras outra vez. ultratumba, ahora É que non escoito sei vos se bárbaro. sabes que día é hoxe, Ay, muller. é que somos un pouco fedellos. Non sei se sabes que día é hoxe.
É o Día dos Inocentes. É o Día dos Inocentes, ai, pero que claro. queredes? Fixéchelo estupendo, fixemos unhas preguntas nun idioma así un pouco Como somos, a virulé e a verdade é que resolveches estupendamente. As Fixéchelo dúas, moi as ben, dúas as dúas, resolveron. tirastes pa diante como se non pasara nada. Vale, alégrome que non... Estiveches estupenda, compañeira. Alégrame que non vai haber ningún despido en son, porque xa pensaba que estaba fallando, parecíame raro. muller, no. Bueno, fallo un día, teño calquera. Ti consegues todos os retos. Despois destas Tamén non entender superinocentada, nada, só vos digo pois, que ela despois segue. vou vos ensinar todas as tendencias que quedan por ensinar, que son moitas, e quedan todas bárbaras. Xa veredes que elegancia. Isto non foi nada, isto foi un ensayo. Despois, que se Moi retira ben. Placer. Maravillosa, compañeira, Hilda. un bicazo por ese Ai, sentido, como somos, por ese Adri, sentido como de humor somos, que como ten, somos. ademais que ben o encaixou, que ben o fixo, Ela, todos os retos, todos. Este tamén. Espectacular. Bueno, ímos falar